Desde mañá abríase o prazo para que as familias poidan formalizar a matrícula do curso 2025-2026 nas escolas infantís da rede pública autonómica. As familias terán que presentar agora o impreso de matrícula cos datos debidamente cubertos, xunto coa copia da cartilla de vacinación do neno ou nena. Este trámite pode realizarse tanto a través da sede electrónica da Xunta como no centro no que se obtivera a praza. O inicio do curso nos centros de 0 a 3 anos da Administración Autonómica está fixado para o vindeiro día 5 de setembro. Este será o cuarto ano consecutivo no que a atención educativa de 0 a 3 anos será de novo gratuita en todas as escolas infantís de Galicia, tanto nas públicas como nas privadas e nas de iniciativa social. Unha medida que permite que Galicia sexa nestes momentos líder nacional na escolarización deste período educativo voluntario. Deste xeito, unha vez iniciadas as matriculacións, as listas de agarda iránse modificando e depurando, realizando novos chamamentos para prazas vacantes.